Dividín a charla nestas tres grandes apartados, intentei non facelo de forma moi divulgativa, entendo que sinxela de contar. Vou falar do que son os sistemas agroforestais, porque é o noso principal tema de traballo, porque están tendo moitísima importancia nos últimos anos. Vimos ahora mesmo de traballar no primeiro congreso de Forest Europe, que trataba sobre sistemas agroforestais e adaptación ao cambio climático, e Forest Europe é un organismo que ten os 47 países, non solamente da Comisión Europea, que como sabedes somos 27-28, andamos aí peleando co Brexit, senón 47 máis a Comisión Europea. Fíxose un congreso exclusivamente con sistemas agroforestais e adaptación. A FAO está nombrando moitísimo, o IPCC o recoñecido como un dos xeitos mellores para mitigar o cambio climático, adaptar os nosos sistemas agrícolas e incrementar a súa resiliencia frente a cambios de mercado e cambios tamén de tipo climático. Despois voume centrar no que son os incendios forestais e como estes sistemas agroforestais poden mellorar o reducir o risco destes incendios e finalmente voume meter un pouco coa innovación sistemas agroforestais, porque temos un proxecto europeo que eu creo que vai dar moito xogo para que este tipo de sistemas se estenda moito máis en toda Europa. Bueno, que é un sistema agroforestal? Bueno, pois un sistema agroforestal é algo que está moi definido para un clima concreto e un solo concreto. Están como adaptados a determinadas condicións edafoclimáticas. E ten tres componentes, ou dous. Un árbol ou un arbusto é o primeiro, o cultivo, ou que pode ser un pasto. Isto sería un sistema agroforestal. Pero en caso de que teñamos pasto en lugar de cultivo, entón temos que ter o gando que é o que consume, e tería, por lo tanto, tres componentes. Pero hai un cuarto que é moi importante, porque non son sistemas naturais, aínda que mimetizan a natureza, porque todos os bosques sempre tuveron animais herbívoros. O componente que nos falta é o home, que é o que ten que xestionar todos estes componentes de forma un pouco máis complicada que se tes un cultivo monofito, porque se eu incremento a fertilización no pasto, sei que vou ter máis pasto, podo ter máis gando, e ao mellor me fai dano ao arbolado. Entón, teño que xestionalo tendo en conta todos os componentes. Fundamental, os componentes e as interacción. O principal aspecto que ten que xestionar o home a luz, isto ven dado por a distribución do arbolado, a densidade do arbolado, a idade do arbolado. Por lo tanto, tanto a densidade como a distribución van ser definidas inicialmente cando facemos unha plantación forestal. Esa luz pode ser regular a través de execución de regadeos, claras, de reducción de densidades dentro da propia masa. Exemplos de sistemas agroforestais que poden ser máis ou menos rentables, que son tanto tradicionais como sistemas máis modernos. Bueno, pois este cultivo de lavanda con olivo complementa esa produción de olivo coa produción dunha planta de uso comercial. Moi importante, se só teño olivo non produzo lavanda, polo tanto teño menos productividade por unidade de superficie, o que é menos rentabilidade. O que fan os sistemas agroforestales é algo que está moi de moda últimamente, que é ecointensificar, é dicir, incrementar a produción por unidade de superficie de máis de un produto. Isto pode facer porque aquí teño máis follas, se non tuvera ningún tipo de cultivo, teño máis follas por unidade de superficie, por lo tanto, capto máis cantidade de luz. Chegase hasta un 40%, incluso un 80% de máis luz que eu son capaz de utilizar para facer fotosíntesis e producir cultivos que se non teño estes sistemas agroforestais. Hai múltiples exemplos. Isto é produción de millo con nogueira. Axúdanos a manter fustes rectos, limpos. Xirasol con castaño. Un moi tradicional, viñedo con olivo. En Portugal fai un pouco, fixes un artigo dunha revista que estamos facendo nós con agricultores, que empregaban o viñedo como os frutais como forma para que medraran a uva. Esta foto sempre a traigo porque me parece moi importante saber que podemos xogar moito co que vamos a cultivar. Aquí temos un cultivo permanente que é unha froiteira,
que podemos deixar sin utilizar durante o período de outono, fixadevos que non teñen follas, pero que podemos sacarlle rentabilidade a ese terreo se debaixo poñemos un cultivo. É perfectamente compatible tal como se ve aí. Entón, o truco dos sistemas agroforestais, cando falei antes árbol ou arbusto, evidentemente o árbore o arbusto é un componente leñoso, pode ser unha froiteira, vale? Estamos incrementando a produción por unidade de superficie, e isto nun mundo no que se supone que vamos a ver moitísimos alá polo 2050 e incluso máis despois, é moi importante porque temos unha demanda de alimento moi grande, vale? Entón, un pouco polo que fama destes sistemas. Como sistemas agroforestais tradicionais, hai moitísimos en España porque combinamos a produción de arbustos coa produción gandeira. Bueno, dependendo das condicións que hai en España, pues temos distintos tipos de sistemas agroforestais, pero casi sempre hai presente componente leñoso. Este pode ser tipo dehesa, que está máis ou menos distribuído homoxéneamente pola parcela, pero tamén pode ser formando setos vivos. Hai explotacións en Galicia nas que hai setos vivos que alimentan as cabras e os cabalos durante o período de verán, cando non hai pasto. Eso aforras moitos costes, porque se non tes pasto herbáceo e tes pastos arbustivos e eses animais que normalmente se vinculan a razas autóctonas poden empregalos, estou reducindo os custes de produción da explotación porque non teño que usar concentrados. Bueno, algunos deles viven tamén en condicións super complicaditas, pero bueno. Bueno, isto o traixo porque estas fotos son de sistemas agroforestais en Galicia, un pouco intentando explicar as dificultades que teñen establecelas. Bueno, a primeira, pois a idade do arbolado. A produción que eu teño debaixo do arbolado, en combinación co arbolado, non é a mesma se teño árboles novos que se teño árboles de máis idade, incluso de máis, como veremos na próxima diapositiva. Pero isto é perfectamente compatible coa produción animal. Claro, temos que ter protectores nos árboles, senón non funciona. E non solamente que teñamos que ter protectores dos árboles, sino que temos que escoller ben a especie gandeira que utilizamos. Todos sabemos que a cabra, pois, tira o monte, como se suele decir, e polo tanto vai apetecer moito máis ese consumo de especies leñosas. Pero hai, incluso cabras, a cabra enana do norte do Sáhara, que hai unha explotación en Galicia que ten, que tan pequeniña que non é capaz de facerlle dano ao arborado, aínda que consumiría ese leño só fai con ramas, sin facerlle dano. Bueno, vemos distintos tipos de protectores, envolventes, este é un protector que hai aquí en determinadas condicións dá bastante bo resultado, pero hai que probar porque non sempre dá bons resultados. Isto xa é unha masa de pino radiata, ten 2 anos de idade, cando se planta ten 19 centímetros, é unha cousa pequeniña. Eso demostra que Galicia é moi boa productora forestal porque ten as tasas de crecemento máis grandes de toda Europa. A veces veñen investigadores de Alemania e ven ensaios que temos nós de moi larga duración, xa con casi 20 anos, ven as árboles que temos e dicenme: isto ten 80 anos, verdad, Rosa? Digo, no, plantei no eu, e tiña 19 centímetros. Entón, bueno, eso creo que se ve bastante ben aquí. Vemos algo que ao mellor pode nos parecer que non está ben, é que a ovella consumiu non solamente o pasto, sino que comeu as follas das árbores. Eso como que non nos gusta, pois ten o seu beneficio. Primeiro porque a folla ten o seu valor nutritivo. Eu cando o vin quedeme así un pouco sorprendida, entón vas a buscar estas bases de datos que temos nós para buscar se alguén fixo isto antes, e atopamos que hai estudios en Nueva Zelanda que fan estudios de a calidade nutritiva da folla do pino radiata para alimentación de gando. Pero aquí o que fai é evitar que a rama se desenvolva máis, aumenta a luz, mentras non pase dun tercio da árbore non lle vai facer dano, non vai mermar o seu crecemento, pero sobre todo vai reducir os costes de poda, porque é moito máis barato cortar ramas delgadas que ramas grosas. No momento que non tes follas non crecen esas ramas. Temos aquí un exemplo xa de máis adultas. A elección da especie forestal é fundamental. Fixadevos nunha primeira fase temos o abedul, o bidueiro, que hai a folla, ten
unha ramaxe moi clara, ten unha produción de pasto boa, pero detrás, non sei se os fixades, está como todo como marrón. O marrón é pinocha. Ten a mesma idade este pino radiata que estas bidueiras, sin embargo, esa deposición de acículas evita que se poda facer consumo de pasto. Unha vez que as follas todas, acículas todas caen, queda a luz que queda moito máis aberta a copa dos árbores e xa temos vegetación que evidentemente temos que utilizar outro tipo de animais. Non comentei, pero bueno, nós traballamos con todo tipo de animais, porco, cabra, vaca, cabalo, por suposto, e traballamos con distintas razas celtas. O sistema máis importante agroforestal en Europa é a dehesa, montado, chamase en Portugal, que ten esta formación con gran valor paisajístico, que produce uns alimentos dunha gran calidade, moi recoñecidos, todos falamos do xamón ibérico, pero bueno, recentemente Coren está sacando con castaña carne de porco que se está vendendo en Xapón a moi bons precios, ten unhas propiedades organolépticas moi boas. Bueno, pasamos, unha vez que teño definidos os sistemas agroforestais, vamos a ver un pouco que é o tema dos incendios en Galicia. Bueno, en Galicia temos, desafortunadamente, os récords dos sitios que máis arden. Aquí falamos de número de incendios por superficie. Aquí falamos en roxo que temos máis risco, vale? Bueno, aquí é o número de incendios real, aquí é a superficie quemada, 51.000 hectáreas o ano, e aquí temos un estudio feito tendo en conta as características climáticas e este aspecto de piromanías, etc. Temos o mapa de riscos de incendios de toda Europa. Bueno, pois en Galicia de Europa é onde máis arde. Ten unha justificación, vale? Porque é certo que a zona sur é máis seca, entón deberíamos de pensar que arde máis. Pero claro, para que arda algo ten que haber combustible. Isto xunta dúas cousas. Por unha banda, temos unha produción vegetal enorme, porque temos unhas primaveras con unha temperatura e unha precipitación que son bons, porque temos os maiores crecimentos forestales, pero tamén son bons para o desenvolvemento dos arbustos. Para facernos unha idea, a produción de pasto en Galicia pode ser, sen matarnos moito, 12 toneladas ao ano. Nunha zona de dehesa, como a que acabamos de ver, son 200 kilos. Entre 12.000 kilos e 200 kilos vai moito. Iso quere decir que para chegar estes aos 12.000 kilos teñen que pasar máis anos. Pois en nós eso faise como moi curto. Esa é a primeira condicionante. Temos a acumulación de biomasa nos nosos bosques, no sotobosque. E a segunda condición é que, a diferencia do que ocorre no norte de Europa, que tamén hai sitios con moi bons crecementos, porque teñen agua, frondosidade, esas cousas, nós temos unha sequía de verano, que eles non teñen. Entón, xuntase a fame cas ganas de comer. Entón, aí temos o problema tan grande que temos. Eso, ao final, redunda en que temos como as condicións idóneas para que se cumplan os requisitos do 30-30-30, que se establezca un incendio forestal, que unha vez que se estableza sea imparable, que ano, cada certo tempo, teñamos grandes problemas. Cales son as especies fundamentales? O toxo, a silveira, o fento, a silveira e o toxo. Todas elas, excepto quizáis o fento, teñen un valor nutritivo axeitado para alimentar moitos dos animais que nos temos a partir do monte, sin utilizar pesticidas, sin utilizar herbicidas, mantendo a nosa paisaxe e a nosa cultura. Bueno, estos son, para que vexamos un pouco os problemas que temos. Isto é o número de incendios forestais que vemos que gracias ao servicio de prevención reducirse, o número de incendios forestais que se incrementou moito, e que gracias ao servicio de extinción reduciuse moito os incendios, pero temos que fixarnos que de tanto en tanto temos moitas hectáreas ardidas e ese mantemento dese servicio de extinción de incendios é carísimo, supón o 2% da produción bruta de Galicia. E aquí temos un exemplo de como van o número de incendios, que sería isto, e como vai a superficie queimada.
E aquí hai un punto en donde baixa moito. Bueno, pois isto simplemente, bueno, isto na rexión de Murcia, fixos unha subvención para facer pastoreo no monte e o número de incendios e a superficie queimada reduxose de forma importante. Isto faise tamén, ten moito éxito no sur de Francia, onde non teñen problemas de incendios, e en Andalucía, onde teñen un sistema que se chama RAPCA, donde fan, bueno, o sistema andaluz é distinto, porque ali, como os bosques son pobres, son do Estado. Cerca do 70-80% do bosque é público. Entón, os que teñen que manter cuidados e limpo o monte sería a propia Consejería de Agricultura. Que sucede que fixeron ali? Fan contratos cos gandeiros ao que lles pagan por pastar determinadas zonas, cun control de que especies consumen ou non, porque tampouco o sobrepastoreo é bon, hai moito risco de erosión, etc. Vailles moi ben, porque fixeron contas e resulta que meter gando no monte saelles 10 veces máis barato, ademais de ter contento toda as pastores, que utilizar desbrozadoras mecánicas, etc. Bueno, un pouco esta diapositiva mostra un estudio, foi feito fai moitos anos, eu creo que non estaba facendo investigación daquelas, foi feita por Antonio Rigueiro. Isto é unha parcela control, isto é unha masa de pinar, el deixou unha parcela control, bueno, a veces temos, non sei se tedes entrado nun bosque, pero toxos de máis de 2 metros de altura. O toxo engaña un pouco, porque por unha banda é moi verde, dices, isto algo verde é difícil que arda. Sin embargo, por dentro, como non lle chega a luz, está seco. Vedes como trociños que están marrón. E despois ten unha estructura que, se aquí prende lume, en canto haxe un pouco de viento, oxixena moi ben e expándese, que é unha maravilla. Se eu teño un pirómano ou unha persoa que queima o monte, pero o meu monte é este, isto, primeiro, moito máis difícil que chega a copa e, sobre todo, a velocidade de avance é menor, co cal os bombeiros teñen, os servicios de extinción de incendios teñen máis probabilidades de poder acabar con el sin que cause grandes estragos. De feito, esta zona que está no marco da Curra, pois ten sufrido incendios nos alrededores e paraban aquí, vale? Isto non ardeu. Bueno, isto é para que vexades un pouco estudios que facemos de isto é o que tiñamos antes de meter o gando, pois 12 toneladas de toxo, de folla de toxo por hectárea, e que tendo, ou incluindo cabalo, neste caso, pois chegamos a 2 toneladas e pico. É unha actividade que con a carga xeitada se pode facer de forma rápida. Evidentemente, pois o tallo non o consumen. E aquí o que outras especies herbáceas sí que o consumen, pero é importante ver que hai unha especie, como é o cabalo, que é unha especie nosas, temos a maior manada de cabalos en liberdade de toda Europa, xunto aos dos polacos, son capaces de facer esta labor e manter o patrimonio cultural. E que se comparamos, que ocorre se comparamos para prevenir incendios, se comparamos o efecto do pastoreo co efecto dun desbroce. Nós, cando facemos un desbroce, cortamos toda a parte superior, pero evidentemente non tocamos as raíces, eso ten o sistema radical dos arbustos é moi potente, é moi profundo, eso está collendo nutrientes para todo, e empezan a salir estas folliñas, e hai unha recuperación moi rápida. Esa recuperación é moito máis lenta cando metes animais. Por que? Pois por un motivo moi sinxelo, porque isto, que é o que necesita a planta para facer a súa fotosíntese e empezar a ter enerxía, é consumido reiteradamente polo gando, co cal estamos agotando a planta. Morre moito, por lo tanto, cando temos un efecto do pastoreo, a recuperación dese matorral é moito máis lenta. Fai outro efecto que é o pisoteo, moi importante, porque aquí se prende o lume, non ten esa capacidade de oxigenarse como que ten aí, que falábamos antes do toxo. Entón, tamén ten ese efecto. E ten un efecto fertilizante. Bueno, este é un monte en donde, bueno, sabedes como está, tiña unha densidade moi elevada, queríamos meter gando, plantexarse aí, facer un desbroce total, a mano era inviable, queríamos meter cabalos, eran 6 hectáreas, non nos chegaban os cartos do proxecto. Entón, o que fixemos foi pasillos de 10 por 10, deixando como cuadrículas de 100 metros cuadrados, de 10 por 10. Bueno, pois nos pasillos, que eran os máis transitados, eran donde máis dexeccións facían.
máis urina botaban. Polo tanto, a orina xa sabedes que ten un alto contido en nitróxeno. Este nitróxeno é un moi bo abono que fai que se mineraliza a materia orgánica, aumenta a disponibilidade de nutrientes e enseguida as herbáceas lle gañan a partida as especies arbustivas. E máis, é por iso que nin siquiera tes que facer unha sementeira, que sería moi costoso. Metendo animales que sexan capaz de consumir a vegetación que tes aí, porque non todos comen todo, eres capaz de empradizarlo sin máis coste que meter os animales, e se os animais que metes teñen unha rentabilidade económica interesante, pois estás sacándolle un beneficio a esa superficie. Bueno, pois todos sabemos que teñen as súas ventaxas, ou eso polo menos foi o que eu tratei de contar. E claro, a pregunta é, bueno, por que non se emplean de forma extensiva se teñen tantas virtudes, non só aquí, sino no resto de Europa? Decir que, bueno, no que é na zona mediterránea empleanse moito máis que no norte de Europa, pero ainda aquí, bueno, sobre todo en Galicia, queixámonos de que non nos temos. Bueno, pois para intentar resolver esa pregunta, pasamos á parte final da miña charla, que é a innovación. Vou falar dun proxecto que se chamase AFINET, Agroforestry Innovation Network, ou Red de Innovación Agroforestal, que é unha rede temática, é unha das 30 redes temáticas que hai en toda Europa. Hai outras dedicadas á agricultura ecolóxica, etc., olivo, tes diferentes temáticas, polas que a Comisión Europea apostou moitísimo neste período de legislación, que é do 2013 ao 2020, que, tal e como están diseñando agora a PAC, vai ter moito máis importancia despois, é que se fundamenta no feito de que hai moita investigación feita e boa, eu creo que eso notouse hoxe aquí moito, pero non sabemos por qué, ou si sabemos por qué, non chega a que a xente a utilice. Entón quedan papers preciosos que facemos nós, moitos artigos e tal, pero realmente o usuario final, o que a sociedade que lle paga ao investigador para facer todos estes estudios, pois non o aplica. Bueno, pois a idea que hai destas redes temáticas é precisamente xuntar os agricultores, gandeiros, forestais, todos os actores implicados para poder coñecer porque un tema en concreto, no meu caso, nos sistemas agroforestais, non vai, xuntalos todos xuntos e poñelos a traballar. Iso é o que é unha rede temática. En concreto, a FINET vai tentar de promover a agricultura climáticamente intelixente en Galicia no caso de reducción de incendios porque evita ou mitiga o cambio climático, porque evita a liberación de gases de efecto invernadeiro a través da promoción das prácticas agroforestais. Ten un grandísimo potencial porque os sistemas agroforestais empréganse en menos dun 10% de todo o territorio galego. Bueno, por decir algo da USC, é a única rede temática liderada en España, liderada por o noso grupo, integra 9 países, movemos aquí, de toda Europa, en cada un dos cales temos estos grupos de traballo donde temos mínimo, se pide que haxa un 33% de agricultores, gandeiros e forestais, porque necesitamos que pensen con nós porque isto non funciona e como podemos facer para que funcione. Ten tamén políticos, xente que pode cambiar a financiación atendendo ás demandas do sector. En xeral son, pois eso, andamos andando en torno entre 20 e 40 persoas que se reúnen cada 6 meses. O proxecto empezou fai 2 anos, fai un ano, levamos ano e medio, empezou o 1 de xaneiro do ano pasado. Levamos 3 reunións, polo tanto, a primeira reunión o que lles preguntamos foi por que non se usan. Eu expliqueilles máis ou menos o que vos contei aquí, que é o que pasa, por que non se usa. Na segunda reunión dixemos que soluciones nos dades para implementalas. Por suposto, isto fase de forma científica, recollendo datos con eles, traballando de forma participativa, facemos moitos grupos de traballo, é todo moi dialogado, non son eu contando unha cousa, les coitando, senón realmente teñen que participar, por suposto participan tamén asociaciones. E na terceira reunión,
xuntando as propostas de solución de toda Europa, que finalmente foron 92, prometemos 20, a ver como facemos, creo que podemos arreglar. Compartimos con todos eles e dixémosles priorizalas, cales queredes vos que fagamos nos, os de cada rexión. Traballamos con máis de 400 agricultores, actores en toda Europa. Hai 3 niveles de interacción, unha que é interno, por cada REIN, que chamamos, son siglas en inglés, a Red Agroforestal Regional, sería. A segunda é a conexión entre elas, temos videoconferencias, algúns agricultores, algúns membros das REINs, dos grupos de traballo de Reino Unido, pois intercambiaron cos de Bélxica, andan cambiándose, e despois traballamos directamente con Bruselas para intentar facer unha PAC que permitan unha mellora da implementación deste tipo de sistemas. Que facemos nesta Rede Europea de Innovación Agroforestal? Intercambiar prácticas e coñecemento. Isto é moi importante. Porque é certo que nós coñecemos moito, sabemos moito, porque para iso estudiamos moito, pero non deixa de ser menos certo que estes sistemas, tal e como eu decía ao principio, aplícanse en determinadas zonas. E as zonas, as persoas que mellor coñecen son os agricultores, os gandeiros e os propietarios forestais. Eles teñen moitas prácticas que non saben moi ben por que funcionan, pero lles funcionan. E son prácticas que forman parte dese coñecemento social que deben de validarse e, por suposto, estenderse. Son, podemos decir, como fonte de inspiración cara a nós. Debemos que desenvolver novas ideas baseándonos na hibridación ou na interacción destas prácticas deste coñecemento, identificar onde, pois aquí non sabemos nin os investigadores, nin sabemos os agricultores, nin sequera tampouco saben como poden arreglalo. Pois eso merece ter un grupo operativo, un proxecto de investigación, etc. Pero é bon saber o que non se sabe para poder avalialo. E, sobre todo, cualificado e interpretado por os agricultores, porque entonces o potencial do uso desas prácticas vai ser moito maior. Evaluar ideas e resultados que se podan estender, pero que non son recoñecidos polo usuario final. Moitas veces hai agricultores que están facendo, teñen moitísimo éxito, outros non teñen tanto éxito, e compartir esas boas prácticas é bo. E, sobre todo, é bon en un mundo globalizado, porque fai relativamente pouco competían a escala local, regional ou nacional polo mercado, pero ahora teñen que unirse para competir fora, vale? Entón, é interesante que se fan as cosas ben. Promover a coordinación entre os diferentes actores, porque ao final quen máis fala nestes tipo de redes son os agricultores, que eu creo que é importante. Este é un exemplo dun grupo de traballo. Traballamos tanto en cultivos, falamos de sistemas agroforestais en zonas forestais, falamos en cultivos agrícolas. Isto é, hai moita queixa, dicense, que pos árboles na parte agrícola, sobre todo no norte de Europa, e que entón non podes mecanizar. Este é o tamaño dun señor, este é un señor, vale? Un 70. Entón, como vedes, é perfectamente mecanizable. A historia está en como distribuir o arbolado, vale? Aquí temos, isto é aquí en Lugo, unha masa, maíz con nogal, vémolo perfectamente. Isto é un exemplo moi bonito con unha empresa ca que traballamos, é unha empresa que superintensificaba todo isto de produción de nogal con madeira de alto valor. Pode chegar a alcanzar no mercado entre 4.500 e 5.000 euros por metro cúbico, que pode ser o que ten unha árbore ben medrada, pero eles facían un sistema intensivísimo. Nas calles herbicidas a mazo, porque claro, aquí crecenos moito a vegetación. Nas calles araban o terreo, co cal estaban empobrecendo ese terreo, reducindo o nivel de nutrientes. Entón, viñeron un día e dixeron, mira, como podemos facer para que isto non saia tan caro? Porque, claro, era un coste solamente en herbicida, gastaban 21.000 euros o ano, só no herbicida, agora parte aplicalo. Teñen 400 hectáreas, puxemos unha superficie pequena de 4 hectáreas, tiñan medo, con razón, porque esas cosas hai que probala, que a ovella lle fixera daño o nogal e a cerdeira. Probamos 2 cargas,
para ver se a carga baixa non facía dano, nin a baixa, nin a alta. Hoxe día teñen 550 ovellas, están obtendo, en lugar de gastar os 21.000 euros, están obtendo renta a partir da súa explotación. Isto un pouco que sento que está en inglés, pero é un pouco que vos acabo de contar. Esta é a rede onde falamos todos, isto é a procesado que facemos nós, e toda a información que o truco de que dixen, prometimos que íbamos facer 20, pero vamos facer 92 innovacións, porque vamos a intentar integrar o facer posible que os agricultores, coa nosa axuda, se sean capaces de escribir as súas propias experiencias para enseñarles a outros agricultores, gandeiros ou propietarios forestais. E todo eso vaise poñer algo que chamamos a Knowledge Cloud, que o que traducido é a nube de coñecemento, unha plataforma virtual que vai ter toda esta información que xeremos nós, máis outra que nos parezca interesante, pero a que xeremos nós, que está con base no que solicitan os nosos agricultores, gandeiros e propietarios forestais, vai estar traducida aos 9 idiomas dos que os comentaba, máis porque traballamos coa Federación Europea de Sistemas Agroforestales, a alemán e grego, que desafortunadamente non están imbricados neste traballo. Pero, bueno, xa vedes que todo intercambio de información, ideas, necesidades, prácticas agrícolas, implementación. Bueno, desa primeira reunión, segunda reunión e terceira reunión, os agricultores dixéronnos que tiñan 4 problemas, ou que hai 4 problemas que curiosamente coincidían nos 9 países, 4 retos que temos que traballar con eles para que funcione, para que realmente se podan expandir este tipo de sistemas. O primeiro reto é técnico. Queren saber que tipo de cultivo teñen que poñer con que tipo de árbore, vale? E hai resultados moi bonitos. Por exemplo, nos, gracias a outro proxecto, atopamos que a produción de principio activo de melisa e de menta é maior cando medra baixo o arbolado que cando fai en zona aberta. Por que? Porque o principio activo acumúlase xusto antes da floración. A árbore coa sombra o que fai é retrasar esa floración, co cal non solamente que estemos producindo, sino que producimos algo de mellor calidade. Pois atopar esas combinacións é importantísimo. Aí temos outro proxecto europeo no que estamos traballando para averiguar que variedades de cereal crecen mellor baixo condiciones de sombra. Por qué? Porque habitualmente as que temos comercialmente crecen en zonas abiertas. Entón, temos que investigar nese senso. Outro aspecto importante para eles, a parte económica. É rentable ou non é rentable? Pero non a día de hoxe. Teñen que ter unha perspectiva e un plan de negocio a 40 anos. Vale? Polo menos, porque en Galicia polo menos, porque, bueno, polo menos non, 40 anos porque é o que vive habitualmente a xente, a menos que queramos pasar o beneficio económico a seguinte xeración, pero o motivo fundamental é porque o árbol medra. En a Comisión Europea eso non se veía como algo horrible. Decían, bueno, ahora con todo o problema que temos para os retiros e tal, ao mellor é unha boa inversión que certos agricultores novos poñan árbores no redor para poder ter produción posteriormente. Aspectos económicos vinculados á cadena de valor, incremento da cadena de valor. E vamos a imbricar eso coa educación, como veremos posteriormente. Ter poñer unha etiqueta, algo que destaque que é un sistema de uso sostible do territorio. Hai exemplos, por exemplo, en Filipinas venden madeira de chopo que creceu con arroz. Eso enténdese como sostenible porque é un sistema agroforestal. E ao revés, o arroz véndese como que creceu co bosque, o cual implica máis mitigación, cambio climático, etc. Dixéronnos tamén que é moi importante a educación, non solamente para os agricultores, un bo servicio de extensión agraria, non é iso solo. Decían educación para os consumidores. Os consumidores tens que ser capaz de distinguir un produto de calidade de un produto que non ten tanta calidade, porque a nos costanos máis traballo e, lóxicamente, deberíamos de ter un valor engadido. E no conxunto da sociedade, ao final, é beneficioso, porque se a Xunta de Galicia aforrase 2% do Produto Interior Bruto que está destinando a incendios, pois gañamos todos, os impostos se poden emplear en outras zonas. Comunicación, moi importante. Educación, falábame incluso empezar cos pequenos, o sea, coa xente de parvulario, vale? E finalmente, pois xa o tema de políticas, proporcionar ou facilitar dende a política agraria común
a nacional e a regional, medidas que axuden á implementación deste tipo de sistemas agroforestais. De iso hai moita queixa, sobre todo aquí, porque retiraron de pagos directos zonas que son arbustivas que están sendo pastadas, que está moi bien, sin embargo, claro, se te quitan a subvención, pues acabas quitando os arbustos. Como conclusións, os sistemas silvopastorais poden contribuir a solucionar problemas de tipo productivo, ambiental e social, son unha técnica adecuada para a prevención de incendios forestais, se precisa do desarrollo de innovacións vinculadas ao ámbito técnico, económico, educativo e político. Moitas gracias.